puxémoslle laboratorio 9. Necesitamos microscopio. Necesitamos Tubos de ensayo. báscula de precisión, Medidor. Probeta. Un medidor pequeno. Frascos para mezturas. ¿Esto qué será? necesitamos libros para informarnos e acollémonos da biblioteca. Para todas as idades. Isto vale para facelo no interior e no exterior. Tamén nos vamos a usar esta revista para investigar máis. Tamén vos deixamos un ordenador. Ou unha tablet. E unha cámara para gravar os experimentos. Nesta libreta apuntade todo.